Puedo decir cando foi esa última visita e se esa última visita se deu no ámbito dende que se tiñan iniciado as protestas. Unha das preguntas era se vostede tiña constancia desas demandas cidadás. Non sei que opinión lle merece, porque é evidente que temos bastante cantidade de legislación no noso país que regula un montón de aspectos e, sen embargo, eso non garante que se este a aplicar pois, correctamente. Porque é evidente que, a pesar de que a legislación diga que se priorice a adopción, se non se toman medidas neses lugares onde se teñen que tomar medidas para priorizar esa adopción, pois é evidente que vai chegar o prazo no que eses animais se podan sacrificar. Se eu teño unha empresa de xestión e non fago nada durante eses días para causar que eses animais sesen adoptados por algunha familia, é evidente que vou a chegar a ese prazo no que xa vou poder sacrificar eses animais. Eso é precisamente o que se lle pregunta. Non sei se vostedes están de acordo con esta legislación e por eso tamén o preguntamos. Nalgúnas comunidades, o referimos no propio texto de iniciativa, hai moratorias para impedir que se sacrifiquen ou que se eliminen animais que están sans. Eu non sei se a vostede isto lle parece normal ou se lle parece pois unha boa xestión sacrificar animais sans. É evidente, é moi doado dicir que todos creemos na prevención, pero para iso hai que tomar medidas. E o que non se pode pois é dicir que nos fiamos da xestión e que non podemos entrar na xestión que fagan as empresas. Eu penso que iso é competencia da súa secretaría. Entendo que deberan vostedes pois, avaliar como se está a dar ese traballo. Entendo que con 4 visitas en 9 anos é prácticamente imposible. E, ademais, non sei que opinión lle merece que outra pregunta, os tantos porcén que dábamos. Temos un problema, non temos datos oficiais, non hai ningún estudio de como se está a avaliar, non sei se vostedes o teñen e o poden proporcionar. Entendo que a Xunta de Galicia deberá dar resposta a este problema. Eu non sei se a solución é mudar esa concesionaria ou non, non sei se vostedes... entendo que é evidente que é unha competencia do propio Concello da Coruña, pero tamén entendo que para saber como esta situación, primeiro, se necesitan datos e, segundo, tamén se necesita unha aposta por parte da Xunta de Galicia para que se faga, primeiro, esa prevención e que se priorice a adopción. Evidente que se non se toman medidas e se non hai regulacións que impidan que se sacrifiquen os animais sin ter que tomar ninguna medida, pois continuarán sacrificando os animais e sin facer ningún tipo de traballo. Eu non sei se sabe que colectivos animalistas, que en moitos casos están facilitando eles esa adopción porque a empresa non o está a facer. Eu entendo que dende a súa secretaría vostedes deberían dar algún tipo de resposta alén pois, das boas palabras e do traballo que vostedes debían estar a realizar. Pecha a directora xeral.